enerxía que despois recuperábamos con creces. Son 6 motores. En total, suman 22 megavatios. Os motores alimentanse con gas natural. E o calor que xeneran eses motores é o que se utiliza nos secadoiros que acabamos de ver. Vale? Desde esta sala controlase absolutamente todo o que ocurre aquí dentro. Calquera error, calquera fallo, eles detectan e buscan a solución. Non hai nada máis, pero é onde se ve a planta esta. Si hai excedente, a enerxía eléctrica. Arregla. Véndese. Compartimos en trozos, despois aquí para descongestionarse ou que está ahora en como se llama cada hai ali a bala a caldeira. Sí? Sí. Despois os residuos que non caben para reciclar, para que va? Para incinerar e producir enerxía. Claro, Queima se produce esa enerxía. Dito en bruto, Que vas cansada? non, é que fastidiame subir as escaleras. Ai, claro. en caso de que estiveran abertas, mira, en caso de que estiveran abertas, estarían abertas e teríamos que subir. Aí a dereita temos o depósito de esteo de cinzas, Estado de cenizas. O Porque depósito sale de incinerar. das cenizas de incineración. E esas para que van despois, carbono. Son residuo perigoso, non van para ningún sitio. teñen vidrio, pero non se pode recuperar. No, ese é escoria. É a escoria. As cenizas, estas non son as cenizas que quedan no fondo, son as cenizas que salen. Cando queiman, salen as cenizas quedan retenidas e eso é o que ven para aquí. Son perigosas. Moito antes. Viron esta lona negra que tiña, todo eso ainda queda por hecho. Eso é para impermeabilizar a base, o sea, un vertedereiro controlado. O sea, se impermeabiliza a base, se recollen as augas para que non entren, se cubren, están dentro de sacos, etc. É ese que é o pueblo de terceiro. Como para vir a perder o mantenimiento. Todas estas Por cosas. exemplo, a caldeira que hai aquí é unha caldeira que só hai aquí en toda Europa. Creo que hai outra, é algo moi específico, moi especial. Solo hai O aquí. resto de caldeiras son as típicas parrillas que queiman por abaixo, botan a basura encima e unhas queiman máis e outras menos. Esta ten todo area, a area está movéndose, entonces todo o residuo está movéndose todo o tempo. Este que ven aquí á esquerda vai mover máis. Vai, que vexa máis, perdón, dereita. Sí, no. Perdínme Barrio Sésamo. Onde se ve por aquí? No. Aquilo que brilla ali detrás, que se ve máis. Mira, ahora se ve un poquinho mellor ali. Sí, no, ves. Se ve, está aí un pouco máis esquinado. E despois, pois, Sogama, xunto coa universidade, está intentando buscar utilidades a esas escolas. Porque eso sí que non é perigoso. Básicamente eso son pedras, son metais, son litio. No, nada. Entonces está intentando buscar a forma de buscar con Como utilidad. su base de carreteras ou algo así, pero de momento está aí. E tamén está completamente aislado do suelo, está todo. E bueno, esta é a subestación eléctrica. Tamén ten unha subestación eléctrica porque ten que garantizar estos. Ten que garantizar que ten enerxía sempre. Non se pode parar un proceso porque de repente non haxa gas ou porque non funcione a coxeneración.